nos 53 anos de historia do equipo da delegación deste colectivo arbitral. Comentamos de seguida a formación de 5.000 aficionados presentes neste partido que vende Principalidad. O conxunto do Atlético de Madrid e o colombiano Perea. O que move longo tocaba Fernando Torres, aí bandeirola erguida. Ainda que recupera o Atlético de Madrid. Era García Calvo, aí perde o control da pelota Fernando Torres diante de Fernando Porto. Ballesta, Aitor Fresán, o único futbolista non galego deste 11 titular do conxunto ourensán. Olla Fernando Torres, superou a Fernando Porto, tirou a vaselina, Torres e gol. O gol de Fernando Torres. O gol do Atlético de Madrid. Fernando Torres nesta primeira oportunidade que se lle presentou logo do despiste defensivo por parte do conxunto ourensán. Fresán no enfado de Milo Abelleira. Tal como dis Barrera, enfado de Milo Abelleira con Aitor Fresán que ocupa a demarcación de Seoane, que a última hora non puido participar neste equipo, e un Couto que calou non todo, porque hai representación aquí: Colchoeira, Peña Atlética, Tomás Reñones e algunha peña máis que hai do Atlético de Madrid. Primeiro contratempo para o conxunto vermello, a cabeza Óscar Martínez, sen ningún tipo de problemas para Leo Franco, que sacou en longo. O encontrón da Costa, a pelota tirou a vaselina para facer o primeiro gol de Salva. Permitiulle roubar a pelota o xogador do Atlético de Madrid cando tiña o control Pablo López, e agora o xogo está de corto. A repetición desta última acción e a falta. Leva Fernando Macedonano. El longo para Fernando Torres, gañou as costas a Porto, controla Fernando Torres na frontal da área, saca o centro, controla, xedouse coa man Salva por parte de Salva. E o balón chegou paseniño a Leo Franco, a Antonio López. Falta de Porto a Torres. Non puido facelo ese balón. Vai a tratar de recuperarlo, fixo finalmente. Porto lento, a anticipación de Fernando Torres. Ollo capitán do Atlético de Madrid, apóyase en Colsa, Gonzalo que centra, meteu o texto e Bagaza. A presión de San Román, meteu o P. Pablo aí. Xa está xogando volta ao Atlético de Madrid. A Antonio López, perdeu o equilibrio Fernando Torres. E ese balón marchou por a lateral. Buscaba o caneo da Costa. Ollo a contra do conxunto do Atlético de Madrid. A velocidade agora de Fernando Torres, que recibiu de Bagaza. O desmarque de Salva Ballesta, pedindo a pelota tamén na esquerda Nano. Para o Coruñés vai finalmente o balón. O Pablo Ibáñez. En curto para Antonio López. Torres, Nano, un encontrón. Minutos que se gastaron no campo do Couto. Estamos no 27 do primeiro tempo. Puido controlar Fernando Torres. A carreira agora, que non se trata dunha xogada que pode originar algún tipo de dúbida. É unha acción moi clara. Houbo falta a Óscar Martínez. O público que pedía falta novamente, que non indicou Teixeira Vitienes. Pode existir fora de xogo, non o indicou o asistente do colisado Cántabro. Control dentro da área de Fernando Torres. Pode apoiarse en Nano. Deixa o balón finalmente de penalti. Con algún apuro acabou rexeitando en primeira instancia Aitor, ainda que controla novamente Fernando Porto. Hai falta e cartón amarelo logo de derrubar. A repetición. A falta é clara. Por detrás unha acción punible correcta. Simeone con Ibagaza. Escorado a dereita agora Fernando Torres. Sempre preto del Pablo López. O centro de Torres. Novamente bandeirola erguida, desta vez o centro de Fernando Torres, que queda completamente só. Canea a Xosé Suán e evitou Antonio da Costa, que puido ser. Hai protestas agora. Seña desta dor logo da expulsión Milo Abelleira polas protestas. O árbitro do partido, Teixeira Vitienes, que ven precisamente neste instante de indicar. Ahora xa máis trae tamén no fútbol portugués.
está xogando xa Atlético de Madrid. Follo a Fernando Torres, o desmarque de Salva Ballesta, a acción de Fernando Torres, o encontrón diante de Antonio da Costa. E o que vende iso partido de falta do capitán do Atlético de Madrid. É a primeira acción que interrompe o partido nesta segunda metade da que piques está de cumplirse o primeiro minuto de xogo. Durán. Falta de Nano e Torres a San Román. Un choque por frente de Mestalla. Moitos aplausos no Couto para un gol que rompeu o partido cando simplemente transcorreran 4 minutos.